Tempo de espera no caso do bebé morto no concello coruñés de Sada mentres non se coñecen os resultados da autopsia, que aínda tardarán uns días e que serán determinantes. Se o bebé naceu con vida, a nai seguramente será detida. A moza de 25 anos xa foi dada de alta no hospital. Boas tardes, xoves 6 de agosto, benvidos ao Galicia Noticias. O autor do atropelo mortal presuntamente intencionado de Berta Mirán, Sames, permanece detido nos calabozos da Garda Civil do Milladoiro á espera de pasar a disposición xudicial. Prendérono no mesmo Bertamiráns, horas despois dos feitos acontecidos de madrugada, supostamente despois dunha discusión por un negocio en común. O caso lévao o xulgado de instrucción número 2 de Santiago en funcións de garda. É algo que eu me imagino que é impactante, sobre todo porque o atropello é intencionado e, bueno, pois fruto dunha discusión por problemas que tampouco podemos avanzar moito máis porque está agora en proceso de investigación por parte da Garda Civil. Lóxicamente altera un pouco a vida do pobo todas estas situacións. Sen contar o atropelo de Bertamiráns dada a súa intencionalidade, o inicio de agosto está resultando tráxico nas estradas. Des que comezou o mes este pasado sábado, van 4 vítimas mortais en accidentes, sendo o de onte na A6 o seu paso por Lugo o máis grave, con 2 falecidos queimados dentro desa furgoneta tras bater contra un vehículo de mantemento parado na beira vía e comezar a arder. Sobre todo non sair sós, vixiar as consumicións que toman nos pubs, nas discotecas, nos festivais que agora no verán hai un montón deles. Se van ao baño, por exemplo, non deixar a bebida soa ou que ya deixen vixiada unha amiga, un amigo. Son consellos da Garda Civil para previr a sumisión química nas festas que se celebran no verán. A Garda Civil de Pontevedra está levando a campaña estes días a cabo. As mariscadoras da Porra do Caramiñal están fartas, piden axuda para loitar contra o furtivismo, non teñen vixilantes e teñense que organizar para termar de que non lles rouben a ameixa. Non só piden axuda da administración, tamén fan un chamamento de concienciación ao cidadán para que ninguén lles merque marisco aos furtivos. De noite vimos todos xuntos, porque de noite temos medo, porque os furtivos a veces son malos, aparte de roubarnos a ameixa son agresivos, insultan, amenazan, entonces temos que ir todos xuntos. Ao mellor vimos 20 personas. O xulgado de Betanzos continúa coas investigacións para aclarar as circunstancias da morte dun bebé acabado de nacer na localidade de Sada. A súa nai ingresou en urxencias do Hospital Teresa Herrera da Coruña cunha hemorraxa, pero sen admitir que acababa de dar a luz. O caso está pendente dos resultados da autopsia do bebé. O informe dos forenses ten a clave para avanzar na investigación dun suceso que ten conmocionada a localidade de Sada. Unha moza de 25 anos ingresou en urxencias do Hospital Materno-Infantil da Coruña por mor dunha forte hemorraxia. Os médicos que atenderon sospeitaron de inmediato dun embarazo, pero a moza negou os feitos. As exploracións determinaron que o útero tiña restos da placenta e do cordón umbilical dun bebé. De inmediato activouse o protocolo correspondente a estes casos, con aviso ás forzas de seguridade. Ao domicilio da moza trasladáronse axentes da Garda Civil que inspeccionaron a vivenda e atoparon o bebé sen vida. O caso está agora en mans dun xulgado de Betanzos que instrúe as dilixencias previas. Os datos da autopsia permitirán coñecer se o bebé naceu morto ou se o falecemento se produciu con posterioridade, un feito que levaría aparelladas consecuencias penais. Fontes próximas ao caso explican que os resultados da autopsia aínda poden tardar varios días en coñecerse. Mentres a moza recibiu xa a alta médica e agarda no seu domicilio a decisión xudicial. Na contorna de Santiago a noticia está nese atropelo mortal presuntamente intencionado co suposto autor dos feitos xa detido pola Garda Civil. Dolores, que se sabe de como aconteceron estes feitos? Bo día, Raúl. A noticia trascendía na tardiña deste mércores e sucedeu neste céntrico punto da localidade de Bertamiráns. Nun primeiro momento é a policía local a que recibe varias chamadas alertando dunha pelexa aquí. Pouco despois, o 112 recibe aviso dun atropelo que se atende nun primeiro momento como un accidente de tráfico. A víctima, un mozo duns 30 anos que vivía nesta mesma rúa e que ten 2 fillos, é trasladada en estado moi grave ao Hospital de Santiago, onde falece pouco despois
despois. E tamén nese momento, cando é arrestada a persoa coa que pelexou como presunto autor dun atropelo intencionado. O arrestado, veciño de Lugo, podería pasar a disposición xudicial mañá venres. Unha discusión en plena rúa por un negocio de coches que os dous homes tiñan a medias puido ser o orixe deste suceso, segundo contan veciños e coñecidos da vítima en Bertamiráns. Tras o atropelo, a Policía Local de Ames, a Garda Civil, unha ambulancia de soporte vital básico e outra medicalizada auxilian o home neste paso de peóns da travesía da Peregrina. A persoa que o atropelou é a que chama ao 112, di que foi un atropelo que foi sin querer, e se poñen en contacto con el a través do teléfono móvil que constaba no 112 e el mesmo se entrega, estaba en Bertamiráns esperando a que a Policía Local e a Guardia Civil de Tráfico foran a xunta delo. E en principio, como se trata como un accidente de tráfico, non o deixan ir, non? Debido á gravidade, o mozo duns 30 anos foi trasladado ao Hospital de Santiago, onde faleceu, ten 2 fillos. Unha noticia bastante dura e, bueno, fuerte. Sí, coñecía. No transcurso da investigación, a Garda Civil atopa indicios de que o condutor puido actuar con alevosía e abre dilixencias por un presunto delito de asasinato. O que eu me imagino que é impactante sobre todo porque o atropello é intencionado e, bueno, pois fruto dunha discusión por problemas que tampouco podemos avanzar moito máis porque está agora en proceso de investigación por parte da Garda Civil. Lóxicamente altera un pouco a vida do pobo todas estas situacións, máis nun momento no que estamos en festas ou iniciamos as festas casualmente o día seguinte do atropello. O home, veciño de Lugo, permanece detido nos calabozos da Garda Civil do Milladoiro. Segundo fontes xudiciais, o arrestado pasará a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Santiago mañá venres. 4 falecidos en 3 accidentes de tráfico. Este é o tráxico balance dos sinistros mortais que se produciron nas estradas galegas nestes primeiros días do mes de agosto. Son 2 vítimas menos que en todo xullo e 4 menos que en todo o mes de agosto do ano pasado. O problema é que hoxe é día 6 e aínda queda moito mes por diante, así que, por favor, moita prudencia ao volante. Agosto comezou da peor forma posible no que a accidentes mortais de tráfico se refire. En tan só 5 días faleceron 4 persoas nas estradas galegas, 2 menos que en todo o mes de xullo. A primeira vítima mortal foi un mozo de Carballo de 19 anos que morreu o sábado nun accidente de moto. Foi na estrada que vai de Cabana de Bergantiños a Laxe. Bateu contra unha papeleira tras perder o control do vehículo. Os servizos de emerxencia non puideron facer nada por salvarlle a vida. O mércores houbo que lamentar outros 2 sinistros mortais. O primeiro tivo lugar pouco antes das 5 da mañá na avenida de Cornazo en Vilagarcía de Arousa. 2 coches bateron frontolateralmente tras invadir un deles o carril contrario. O conductor dun dos vehículos, un veciño de Vilagarcía de 39 anos, tivo que ser liberado polos servizos de emerxencias. Pouco despois falecía no Hospital do Salnés debido á gravidade das feridas. O outro conductor fuxiu do lugar do sinistro, pero horas despois entregábase nas dependencias da Garda Civil de Cambados. Abriuse unha investigación contra el por un presunto delito de homicidio imprudente e abandono do lugar do sinistro. O último accidente deste agosto tráxico aconteceu contra as 5:20 da tarde do mércores na A6, á altura dun dos enlaces de entrada a Lugo. Unha furgoneta que transportaba material inflamable alcanzou por detrás un vehículo de mantemento que estaba na beiravía. Como consecuencia do sinistro, produciuse un incendio en que faleceron os 2 ocupantes da furgoneta. O conductor do outro vehículo saíu ileso. Dende a DXT recomendan precaución ao volante. Lembren que o importante é chegar. Un home foi hospitalizado tras caer nunha zona de rochas, nunha praia de Sanxenxo. Xavier, contanos como foi este accidente. Pois foi nesta zona de rochas que podedes ver, foi alrededor das 9 da noite cando un home natural de Madrid camiñaba por esas rochas, esvarou, caeu e sufriu unha hemorraxa nunha perna. Isto na praia de Areas Grandes, moi próxima á Lanzada. Os servicios médicos e de emerxencias viñeron, pero non puideron atendelo máis que superficialmente, polo que tivo que ser derivado nunha ambulancia medicalizada ao hospital. As autoridades locais recomendan ter moita precaución nestas 18 praias do concello, porque só no mes de xullo os socorristas tiveron que atender 175 intervencións, iso sí, de maneira pouco importante e de pouca consideración.
Eu creo que a xente ven disfrutar do Brán, as praias, hai xente que sí, que está concienciada con non facer cousas ou meterse en sitios complicados, pero sempre hai un número normalmente pequeno que sí, non fai caso ás indicacións e métese nos sitios onde non corresponden, rochas alonxadas. Aquí sabemos que as mareas móvense moito, non é como un Mediterráneo que non hai variación de altura, poderíanse atopar en situacións desas de quedar illados nas rochas tamén. Investigan unha empresa madeireira da Mariña por un delito contra os dereitos dos traballadores e outro contra a seguridade e a hixiene. A investigación naceu a consecuencia dunha inspección en que se constatou a contratación de obreiros estranxeiros que presuntamente carecían de autorización laboral e non tiñan alta na Seguridade Social. Ademais de carecer do contrato laboral, os traballadores non tiñan equipos adecuados de protección e non recibiran formación en prevención de riscos laborais. Lembremos que neste sector non son infrecuentes os accidentes laborais. Hai apenas unha semana faleceu un operario no concello de Ortigueira. Hai barrios das cidades galegas en que os veciños viven de sobresalto en sobresalto pola ocupación de vivendas. É o caso do de Fingoi en Lugo. De seguida lles imos contar aquí no Galicia Noticias como a rapidez de actuación, tanto dos veciños avisando como da policía intervindo, evitou unha nova ocupación dunha casa. Prisión provisional comunicada e sen fianza por o presunto autor da morte da propia nai, un suceso acontecido en Lugo o pasado mes de maio. O home estivo ata de agora ingresado na unidade de psiquiatría do ULA e as autoridades policiais e xudiciais non puideran nese tempo tomarlle declaración debido ao seu estado mental. Non foi ata finais do pasado mes de xullo cando os facultativos decidiron que xa estaba en condicións de prestar testemuño e agora será trasladado ao cárcere coruñés de Teixeiro. O presunto homicida foi detido o 17 de maio deste ano despois de acoitelar a nai no domicilio familiar da Praza de Bretaña en Lugo. A muller foi trasladada ao hospital, pero faleceu o día seguinte debido á gravidade das lesións que lle causou. A preocupación polos roubos continuos nos coches medra entre a veciñanza do barrio Ourensán da Ponte. Nestes días houve unha repunta nos ataques aos vehículos e dende esta pasada fin de semana rexistráronse 15 roubos e danos en coches, tanto estacionados na rúa como dentro de garaxes. A veciñanza quéixase de falta de vigilancia policial e pide máis presenza nas rúas porque di hai moita inseguridade. Cristais rotos, pechaduras forzadas e coches revoltos é a imaxe que se repite desde hai xa hai tempo no barrio Ourensán da Ponte, pero estes días houve unha repunta nos roubos. Romperon espellos, rayaron os coches, bueno, pero eso é porque a policía non está onde ten que estar. A mí mismo me rayaron un coche todo de adiante atrás. Que hay bastante inseguridad, no hay que generalizar, pero hay gente que cuidado con ellos. Suelen entrar aí nos coches, e nos pisos tamén, o sea, fai pouco entraron aí no quinto. Oye, en casas a veces, eu xa traigo bolsas así porque tamén teño medo, pero bueno. As tapas dos sumidoiros é o xeito que empregan para atacar os coches aparcados nas rúas da Ponte, pero esta fin de semana tamén entraron nun garaxe na Avenida de Santiago e danaron 10 vehículos. Dentro do garaxe, porque na calle levaron, sacaban as alcantarillas e daban os golpes aos coches. Pois, que queres que che digamos? Se alguén non toma medidas... Xa van dentro. Pois a verdade é que está complicado, hai moita xente que se dedica a eso e... A pasada semana, a Policía Nacional detivo un presunto autor de varios roubos en vehículos na cidade de Ourense, pero a veciñanza vive con preocupación esta situación e reclama máis patrullas e maior presenza policial para frear esta vaga de asaltos. Isto hai que vigilalo de outra maneira, isto non é un cachondeo, me entendes? É que policía hai de sobra, non que non haya. Porque agora viñeron da Nacional, non sei se 50, 80, non sei cuántos. Claro, a policía ten que andar na calle, dar voltas e traballar. Falta de policía ou algo, non lo sé, pero mal. A seguridad... Tamén a policía podía, ao mellor, andar un pouquiño máis por as calles ou... Non sei, porque agora non se ve a nadie. Queres preguntar a un policía, non se ven.
non se encontran, non sei onde están metidos, a verdad. A Policía Nacional informa que mantén un operativo especial contra este tipo de delitos, pero os residentes consideran que as medidas aínda non son suficientes. Mentres, desde hai xa máis de 2 anos, a sensación de inseguridade segue medrando no barrio pontino. Imos agora cun problema que vai en aumento e que require de grandes precaucións, especialmente pola xente nova. Xa sabemos todos que o verán é por excelencia o tempo das festas, e para garantir que as saídas son seguras, a Garda Civil acaba de publicar unha serie de pautas para evitar riscos pola noite, sobre todo entre os máis novos, como dicimos. Unha delas é a de non deixar nunca a copa abandonada para evitar o que se coñece como submisión química. As vacacións permiten máis tempo de festa e saídas nocturnas, momentos de diversión en que a Garda Civil dá unha serie de consellos para detectar conductas de risco e previr así agresións sexuais ou mesmo a submisión química, cando botan algunha droga na bebida que pasa desapercibida. Sobre todo, non saír sós, vixiar as consumicións que toman nos pubs, nas discotecas, nos festivais, que agora no verán hai un montón deles. Se van ao baño, por exemplo, non deixar a bebida soa ou que ya deixen vixiada unha amiga ou un amigo. Observar os compañeiros ou amigos, se ven que se atopa mareada, que ten problemas ca visión, que tropeza, que non contesta de forma fluida, pois, sobre todo non deixala soa. As novas tecnoloxías poden ser unha ferramenta de seguridade. Pasar a ubicación, para ver onde se atopan unha ubicación en tempo real, se van a desplazarse do grupo co que saíron, ou incluso se teñen a confianza suficiente cos pais ou con algunha persoa de confianza. Tamén ter un punto de encontro pode ser unha boa medida de autoprotección. Se a determinada hora esa persoa non aparece, pois os seus amigos ou os seus compañeros poderían avisar as autoridades. A responsabilidade nunca é das vítimas, pero a realidade demostra que a mocidade aprende a extremar as precaucións. Ter a copa sempre vixiada para evitar pois que alguén poda botarte algo na copa. Un pouco tamén ir en equipo con mis amigas, al final no ir al baño sola, ir todas acompañadas y sobre todo pues supervisar un poco las copas de todas. Básicamente no estar solas nunca. Ir a mear y dejar la copa sola por ahí sin mirarla, nunca. Mandarnos un mensaje de llegamos, todo bien, y el taxi lo mismo. Dende a Garda Civil insisten en que non se trata de ser alarmistas, pero recomendan previr e desconfiar de quen insiste en ofrecer unha bebida que estivo fora da nosa vista ou trata de afastarnos do grupo de amigos. Tamén aconsellan levar sempre a batería do móvil cargada e non deixar a ninguén só se bebeu demasiado. Imos ampliar agora esa información que lles adiantamos hai uns minutos, ese novo intento de ocupación nunha vivenda na cidade de Lugo e tamén, unha vez máis, a acción dos veciños que coa súa rapidez impediu que se fixera efectiva. Alertaron de inmediato a Policía Nacional, que evitou que se instalaran na casa na que os ocupas xa lograran entrar. Os propietarios da vivenda reforzaron agora as medidas de seguridade, cambiando a fechadura e instalando, ademais, cámaras de vixilancia. O papel da veciñanza de Fingoi foi determinante para frear o intento de usurpación dunha das vivendas que hai no barrio. Xa o día anterior escoitamos de repente un golpetazo na rúa e claro, baixamos a mirar porque pensamos de primeiras que fora a lúa dun coche ou algo así. Pero claro, baixamos e miramos e estaba todo ben. Non foi ata a mañá seguinte cando descubriron do que se trataba. Claro, atamos cabos e foi como, claro, pois mira, o golpe de onte había sido o cristal da casa dos de enfrente. Foi precisamente a veciñanza a que deu aviso á Policía Nacional e alertou a familia propietaria. Y yo me vine rápidamente y no contaba, la verdad, que estuviesen dentro, ocupando la casa. Pero ya estaba la policía. Ya habían llamado tamén a la policía. Aínda co susto no corpo, agradecen o traballo policial e da veciñanza. Estamos, claro, nerviosos todavía un pouco porque foi un susto tremendo. Tremendo, que estás tan tranquilo y te dicen, oye, que han pasado esto, vienes corriendo, bueno, menos mal que los vecinos llamaron y la policía pudo hacer el trabajo. No hubo mucho problema en que se fueran, no tuvieron tiempo tampoco de mucho. Aquí crecimos, aquí somos todos mayormente vecinos de toda la vida y bueno, fueron magistrales porque fueron ellos los que realmente se movilizaron y los que estuvieron aquí desde el principio, y gracias a eso pues todo quedó en nada, en un susto enorme. No barrio non ocultan a preocupación. Estamos todos preocupados, además, todas las vecinas. A mí me preguntan todas qué ha pasado. Porque están preocupadas, por supuesto.
xa van varias veces polo barrio que sucede, entón, pois, claro, eu creo que isto hai que meter man para que non siga pasando cada 2x3, porque así é que non se pode vivir. A familia afectada xa reforzou a seguridade na casa, ademais de cambiar a pechadura, instalou cámaras de vixilancia. Non teñen vigilantes nas praias e estanse autoorganizando para dar conta de que non lles rouben a ameixa. O marisqueo da Póvoa do Caramiñal demanda axuda para que se controle o furtivismo e pide a concienciación cidadá para que ninguén lles compre o marisco aos ladróns, que arrasan mesmo coa ameixa máis cativa. Son imaxes gravadas polos membros da confraría da Póvoa do Caramiñal de presuntos furtivos que lles levan a ameixa. As mariscadoras fan agora gardas nas praias porque quedaron sen vixilantes. O tema é que temos a xente en ERTE, eles enteráronse, como se entera facilmente todo, aquí nun pobo se entera todo moi fácil, e, bueno, veñen con coches, viñeron masivamente a playas. E é iso, que non nos fan nin caso, porque enfrentanse a nós, as amenazas son de morte, porque eso, e agora xa tomamos a decisión de pasarnos ao penal. Xa non vamos a facer denuncias administrativas, vamos a facer denuncias penales. E fan un sobreesforzo porque traballan o que lles toca e logo organízanse para ir vixiar por quendas. A ver, vigilamos de día, o día que nos pertenece, que eso se organiza a secretaria de cofradía, pois cada día vimos un grupiño de 3 ou 4 personas, eso durante o día. E despois de noite vimos todos xuntos, porque de noite temos medo, porque os furtivos a veces son malos, aparte de roubarnos a ameixa son agresivos, insultan, amenazan, entonces temos que ir todos xuntos. Ao mellor vimos 20 personas, estamos todas xuntas, vimos... Así as cousas demandan que a administración se implique máis. Tanto a Policía Local como a Garda Civil nos están axudando moitísimo. Botamos de menos o que é a autonómica, que penso que é a responsable de estos temas, e un pouco desde a Consellería polas noites, sobre todo polas noites. Dende a confraría da Póvoa do Caramiñal piden tamén máis conciencia da cidadanía contra o furtivismo, que tamén é un problema futuro por arrasaren coa ameixa pequena e, sobre todo, para a saúde pública, por non ter o marisco ilegal, nin garantías de conservación, nin ter pasado por depuradora. Nun mes comeza a recollida do millo e prácticamente en toda Galicia as previsións non son moi boas por causa da seca que estragou os cultivos. Por riba, algúns agricultores teñen que sumarlles os estragos que fai o xabaril. Nós fomos oír as queixas ata Gondomar, nuns minutos aquí, no Galicia Noticias. A falta dun mes para a campaña de ensilado do millo, as previsións dos agricultores son moi pesimistas. Na bisbarra de Ferrolterra estiman que perderán polo menos o 30% da produción por mor da seca prolongada. Alertan da repercusión negativa que terá para o sector gandeiro pola falta de forraxe e o encarecemento dos custos. Xosé Antonio amósanos con resignación unha das súas plantacións de millo en Narón. Sementou unhas 55 hectáreas. A falta dun mes pro ensilado, o millo non ten a envergadura que debería. A espiga precisaría auga e non hai previsión de chuvia, polo que estima que se bote a perder boa parte da colleita. No mellor dos casos, un 20% ou 25%, e en casos moi extremos ata un 50%. Os prezos dos insumos, o verme soldado e especialmente a seca están detrás da que os agricultores cualifican xa como pésima campaña. Xa empezamos cun clima de precios altos de insumos, non? Tanto dos fertilizantes como dos carburantes, e a problemática aínda se veu añadida coa praga que tivemos da oruga esa soldado. É un ano crítico porque arrastramos unha seca xa desde a primavera, que o mes de abril foi, con chuvias moi escasas, e o verán con temperaturas moi altas e a pluviometría moi baixa. En Mugardos, domingo, xa dá por perdida case toda a colleita. Aunque fuimos a sembras tempranas, desde el mes de marzo, aquí creo que llovió 5 días, nada más. En este caso tuvo un estrés hídrico cuando fue pequeño y ya se quedó de color amarillo, y más ahora quedamos sin espiga. Alertan da repercusión que isto vai ter no sector gandeiro pola falta de forraxe e o encarecemento de prezos porque a seca é xeralizada.
temos unha seca a nivel xa de Europa, non é solo aquí en Galicia, claro. Entón, un pouco vai depender un pouco de como nos vindeiros meses, como vai transcurrindo eses mercados. El precio se va a encarecer muchísimo, pero de todos los forrajes, a nivel alfalfa, a nivel beza, a nivel maíz grano, a nivel cebada en grano, todos los forrajes, tanto sea en grano como silo, van a estar moi caros. A emerxencia cinexética declarada en Galicia por mor do aumento do número de xabaríns é unha maneira de controlar as poboacións destes animais. A súa expansión tamén chega ás zonas poboadas, onde estragan cultivos e provocan accidentes de tráfico. En Gondomar, na parroquia de Mañufe, levan días denunciando a presenza dunha trintena de xabarís que xa destrozaron varias leiras de millo durante a madrugada. Actúan de noite e fano en manda de arredor duns 30 exemplares, tantos que espertan os propios veciños e veciñas desta parroquia de Mañufe, en Gondomar, onde levan varios días campando as súas anchas polos campos para comer o millo. Que dice que mirou pasar, abuelos, tíos, sobriños, fillos, aí que había unha manada impresionante. Esta noite, eran as 2 da mañán, había un silencio, xa miras que hai moito silencio, e sentías como partían o millo. A propietaria desta leira xa dá por perdida a colleita, aquí planta millo para dar de comer de forma natural as súas galiñas. As perdas económicas xa non as cuantifica porque está pensando en deixar de cultivar o campo. Pois non sei, labrame o trator, arlle o tratorista e logo mantelo mantendo eu. O sea, xa quitar as ervas, regalo, traballo de todos os días. É o que hai así, non sei que facer con eles. Xa lle pusemos o plástico ese todo de arredor porque dis casi que non entraban, pero da igual, entran igual. Dende o pasado venres, a Xunta permite durante todo un ano a batida libre do xabaril para poder facer fronte a esta emerxencia cinexética, excepto nas zonas libres de caza. Isto inclúe os núcleos rurais con poboación, como é o desta parroquia de Gondomar, que pediu axuda ao propio consistorio. Que o que podíamos facer era falar cunha pandilla de cazadores e que viñeran e que fixeran batidas. Pero que estamos metidos no medio das casas, como podedes ver. No, las batidas tendrían que ser en los montes, aquí en las calles no podría ser. Pues la solución, no sé, hay que ponerle coto porque es que además se multiplican y... E agora que facemos? Nós non vamos a andar a tiros con eles. Estaban tan protegidos que deixaron vir manadas e agora non ter solución para eles. O crecemento do xabaril chega agora tamén aos núcleos de poboación e afecta as persoas que seguen a cultivar o rural. Estímase que en Galicia hai máis de 82.000 exemplares. Co fin das rebaixas á volta da esquina, moitos consumidores están apurando para atopar as últimas oportunidades. Din os comerciantes que nesta recta final é cando os descontos son máis agresivos e que, polo tanto, aquí é onde poden aparecer as auténticas gangas. Hai quen aproveita isto, pero tamén quen desconfía destas ofertas finais. Últimos días de rebaixas e isto notase nas tendas, clientes á procura dese último desconto antes de que desapareza. Hasta o 50%. Entonces hai que aproveitar. Porque en moda, calzado e complementos os prezos caen con forza nesta recta final. Nosotros, por ejemplo, tenemos lo último que nos queda a 9,90. Entonces hay cosas que sí que es verdad que merecen bastante la pena. Pantalones cortos, vestidos... O sea, sí que hay gente que lo coge súper bien de precio. Por iso hai quen asegura que paga a pena esperar e atopar auténticas oportunidades. Maravilloso. Nos ha salido de maravilla. Estamos encantadas. Muy apañadas somos. Sí. Victoria, es para ti, ¿eh? Encuentras pues a mitad de precio, esto vamos, para aprovecharlo. Pero tamén están os que miran as rebaixas con recelo. Porque hai veces que meten gato por lebre. Non che parece? Creo que son roupa xa que sobra de fai uns anos e sempre o mismo. Hombre, pode haber algunha cousa que guste, non? Pero creo que agora xa non hai moito que comprar. No, porque las gangas, bueno, yo en las gangas no creo, ya. Porque te ponen un precio que ya está superando el otro. Y entonces me extraña. Si non me hace falta, non miro. Ni entro tan siquiera. Miro así al pasar. Yo lo siento, soy muy mala para los comerciantes. Conmigo iba a vivir muy mal. Aínda así, o sector recoñece que nesta fase final pode chegar a concentrarse ata un 40% das compras do período, porque os clientes sí reaccionan a esa sensación de última chamada. Y aparte que no es solo verano, la campaña de primavera-verano se descuenta en verano.
Entonces puedes encontrar cosas que te pueden valer para el comienzo del otoño. Entonces sí, realmente pues puede compensarte, claro que sí. Si te coincide la talla, sí. Son días decisivos para valeirar stock e pechar a tempada. Marchamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Moitas grazas pola compañía, que gocen da tarde.